Bos días. Bos días. Vai ver a marmota, Sí, iso é. Será unha primavera temperá. Boa estimación. Por certo, ese é realmente o día da primavera. Bos días. Vai ver a marmota, Será unha primavera temperá. O 2 de febreiro. O día da marmota. Dormiu ben, señor Connor? Oh, apetécelle un café? Pois non lle sei. Espero que goce dos festexos. Sí, seguro. Sei que hai rumores de xistra. O vai marchar hoxe, señor Connors? Apetécelle un café? Espero que goce dos festexos. Sei que hai rumores de xistra. Non, pero podo preguntar na cociña. Por parolar. É a historia da miña vida. Sorte. Acompañareite. Esta porta trancas un chisco. Ai, que abaneada! Creo que nos dous sitios. Rapaces, animades vos a tomar unhas tortas. Sí, xa me decatei. Acórdate das tortas. Sí? Ben, agora estou cunha alumna, pero se volve mañá. Non está mal. Señor Connors, nunca tocara o piano.